Bueno, gracias en primer lugar a todos y a todas por vir a esta convocatoria de comunicado, non sei como chamarlle, pero bueno, creo que era importante nun día como hoxe aclarar ciertas cousas, porque bueno, pasou hoxe no pleno unha situación eu creo que inédita na historia de Muxía, lamentable, no que a oposición, polo que vexo, ningún representante da oposición apareceu un pleno que, como dixo a secretaria municipal antes de comenzar, o que xa non se pudo comenzar, era un pleno que estaba convocado en forma e en plazos, é dicir, era un pleno totalmente legal, era un pleno ademais que se podía celebrar. Dixo a secretaria que era un pleno que non tiña ningún impedimento para celebrarse. Casualmente, algúns parece que o anunciaran, casualmente todos, absolutamente todos os membros da oposición, menos nós os tres que formamos o goberno durante os últimos anos, deciden non vir. É dicir, non entendemos por qué. Porque ao final isto que está perjudicando son os veciños e veciñas de Muxía unha vez máis, son os veciños e veciñas de Muxía os que perjudican, porque entre outras cousas iban temas importantísimos que xa foron por outro caso anunciados con muitísima anterioridade. Por tanto, tampouco se pode nadie levar as mans á cabeza por dicir que hoxe non se pode celebrar o pleno para facer a segunda fase da Agua de Suxo, que é dicir, cando todo o mundo sabe, e os veciños de Suxo saben que a Agua de Suxo foi un tema que levou nos tempo traballar, levou nos tempo conseguir absolutamente todo, e feito é que hai unha primeira fase que están aí xa ejecutada, ni siquiera se está ejecutando, está ejecutada. E nós mesmos, veciños de Suxo, en reiteradas ocasións, e ademais públicamente no pleno dixemos que iso iba por fases, e nós queríamos deixar tamén aprobada a segunda fase, que ademais son 250.000 euros, é dicir, é unha fase enorme da Agua de Suxo, unha fase fundamental da Agua de Suxo que podría quedar aprobada ahora legalmente, ademais. É dicir, se o consideran, como dixo algún representante, electoralista, que non é electoralista, que é algo que se anunciou, é algo que ademais o proxecto tiña unhas órdenes que era que había un comienzo e había un final, senón non che deixarían facer unha parte da Agua de Suxo solo sin que tuvera un final ou sin conseguir a finalidade, que é que ao usuario lle chegue a agua. Non creemos posible que hoxe pasara este espectáculo lamentable de deixadez de funcións, porque isto é unha deixadez de funcións, é unha deixadez de funcións en todos os ámbitos. Nós estamos acostumbrados a estes espectáculos de parte de quen di que vimos a crispar, e resulta que os espectáculos lamentables o están facendo eles unha vez máis, e hasta, neste caso, no último pleno da legislatura, hasta o último pleno teñen que pactar, non para traer cousas, están pactando para tirar cousas abaixo, para non aprobalas. E agora xa non é nin un sí, nin un non, nin unha abstención, é que xa non teñen nin a decencia e o respeto institucional cos veciños e cas veciñas que nos eligen para iso, de vir aquí e dicir se queren unha cousa ou non a queren, ou que parte da proposta que nos traíamos querían, porque tamén se podía facer. Xa non é a primeira ocasión que queren tirar abaixo unha parte e outra non, e veñen aquí e da proposta que nós emitimos, na que nós facemos, pois eles aproban unha parte nada máis, e o resto o tiran abaixo. Pero que aquí non. Estamos falando da Agua de Suxo porque ten unha cantidad de 250.000 euros, fundamental, pero que podo estar dicindo máis tempo temas fundamentales en esta legislatura. É que estamos falando de que fai pouco tempo se anunciou que estaba facendo un plan de rejillas, de cambio de rejillas do todo o núcleo muxián, porque hai un problema de rejillas. Ese plan foi elaborado ca Policía Local e co técnico, en canto tuvemos técnico, e iba ahora da totalidade do Concello de Muxía, do núcleo de Muxía, a totalidade de rejillas. Un proxecto de 200.000 euros que iba a ser aprobado hoxe.
e que podría ser aprobado hoxe se algún viñera. Evidentemente, cos tres, polo que di a secretaria, non se pode celebrar, e, por tanto, aí nos quedamos. A rejilla de Muxía, que están dando un problema e que despois utilizan, ademais, a oposición para dicir que non atendemos as demandas que son necesarias en Muxía. Non, estamos atendendo. O que non está é votando a favor, como sempre. Despois tamén preguntan cales son as cousas que nos tiramos abaixo. As cousas que vos tirades abaixo son todas estas. Hoxe, por exemplo, hoxe tirastedes abaixo os 250.000 euros de Xuxo. Tirastedes abaixo os 200.000 euros do cambio de rejillas total. Tirastedes abaixo meter unha bomba de agua nova na depuradora. Unha bomba de agua nova, é dicir, para ter dúas. Se falla unha, ter outra. En cambio, agora que abrimos períodos electorales, pois din que queren arreglar o problema das aguas, que queren arreglar o problema das rejillas, e veñen aquí, ou mellor dito, xa non veñen aquí para intentar arreglar. Por que? Cal é a explicación de que non queiran deixar isto aprobado? Se non confían ni siquiera en presentarse a unhas eleccións libremente e que sean, ademais, os veciños que elijan quen vai a gobernar na seguinte legislatura, porque a persona que gobierne na seguinte legislatura xa terá todas estas fases feitas e aprobadas, sea quen sea. Por tanto, este gesto o que está a demostrar é que é un traballo feito para os veciños, non para beneficiar a nadie, para os veciños. É unha realidade. Os proxectos están feitos, os proxectos están presentados, son legales, están pasados absolutamente por todos os permisos e traes a pleno porque é a última línea que ten que superar. E resulta que normalmente donde non se superan os permisos ou na financiación ou donde sea, no caso de Muxía, casualmente, é a propia oposición a que lle nega ese dereito aos veciños. Pero que estamos falando de eso, estamos falando de que fai pouco tempo estaban tamén dicindo que por que non se solucionaba o problema da continuidade de agua en Morpejite. É que resulta que aquí hai un elemento fundamental para que esa agua de Morpejite atravese a estrada, unha estrada de Diputación. Por que? Se temos a solución xa, por que non se pode facer eso xa? Son moitísimas preguntas sin resposta, ou sin unha resposta convincente. Pero estamos falando tamén de acceso a accesibilidade a edificios públicos, accesibilidade a aceras, de modificar eso, un proxecto fundamental, sobre todo, para a zona marítima. O sea, que non entendemos que está pasando aquí, pero que estamos falando de hasta un arranxo nunha depuradora ou hasta un patio famoso da guardería, a guardería que impulsamos nós e que estamos esperando a que a Xunta faga a súa parte, que non me cabe dúda de que vai a facer, de amueblar para abrila, pero a nosa parte está cumplindo toda a normativa. Pero comprometémonos que a Xunta e que o Consorcio a facer tamén unha guardería, un patio, pero por que? Por acelerar plazos, porque a eles lle iba a costar máis. E así fui tratado ca xerente adjunta do Consorcio. Están aí as reunións, está aí a propia xerente que o pode decir. Como nós asumimos facer ese patio, porque ademais nós vamos con máis rapidez. E tal rapidez era que quedaba feito agora. Que quedaba feito agora. Non entendemos este despropósito, esta manía que lle teñen aos veciños e veciñas de Muxía, este engaño continuo. Durante 4 anos tuvemos que estar vivindo esta situación, e sí, se me nota indignado porque estou indignado con esta situación. Que se intente culpar ao goberno de non sacar isto hoxe adiante, cando o goberno é o que está aquí, e además está aquí preparado para decir sí, e por tanto aprobar automáticamente hoxe, e quedaba aprobado todo eso. Entonces, que pretende a oposición? Afirmar o que eu levo dicindo desde fai tempo. Afirmar que existe un pacto totalmente organizado entre o BNG, o Partido Popular e os non adscritos que ahora están disfrazados de un partido independiente, que son quen marcan as directrices. Ese pacto, ao final, véñeme dando a razón. Porque non é normal que fagan eso. A min, cando os veciños e veciñas de Muxía fai 4 anos me elegiron de alcalde e nos elegiron para formar goberno, elegironme desde o primer día hasta o último día.
desde o primeiro hasta o último. E nós seremos alcalde e seremos goberno hasta o último día, hasta o último. E se no último día incluso podo facer algo polos veciños e veciñas, ese día tamén o farei. Non deixo de ser alcalde por estar unhas eleccións agora. Non deixo, ao revés, sigo sendo alcalde e teño que seguir apostando por Muxía. E esa é a forma de apostar por Muxía. Esa é a forma de apostar por Muxía. Vinde aquí traendo as propuestas e aprobalas. Non dicilo, nin dicilo en medio de comunicación, de que queremos un mundo ideal, como últimamente están dicindo, que queren propuestas ideales, pero depois nin siquiera teñen a decencia de vir aos plenos municipales, que é porque foron elegidos. Nós somos goberno desde o día que entramos hasta o último día. Eles renuncian xa a ser oposición. Eles renuncian a ejercer de oposición. Unha oposición que se tuviéramos de outro estilo podría estar aquí e podría estar aprobando todos estes beneficios. E hai algo que me parece gravísimo e que eu quero recalcar. Porque ademais aquí afecta a familias de Muxía directas. Que é o seguinte: neste pleno vai un lote de facturas do reconocimiento extrajudicial de crédito. Facturas que quedan do ano pasado por trámites, non porque non haxa cartos, porque temos un remanente de 2,8 millóns de euros, e son un lote de facturas de 70.000 euros. 70.000 euros, simbólico. Non hai máis que ver a todos os concellos da Costa da Morte ou todos os concellos, digamos que da provincia, que miren eso, que miren a situación. Se é unha situación do máis normal, non, do máis habitual. E hoxe negouse pagar esa factura. Negouse pagar esa factura a estes empresarios, a estes traballadores, a estes autónomos. Que están dicindo? Que están dicindo? Por que din é que se tarda o período... Como que se tarda? Tárdase porque vos non vindes aquí tampouco a votar. E aquí os autónomos págase cando se ven a dicir sí. Pois estes autónomos, estes 70.000 euros, teñen que quedar encima da mesa e teñen que esperar máis tempo porque uns señores que hoxe estarán, pois dando un meeting, outro repartindo papeletas e outro facendo sabidos que, facendo esas historias, mentras nós teríamos que estar aquí aprobando eso. Eso é a situación que hai. E por iso quería aclarar a situación e quería acabar como empecé. Este pleno foi convocado en tempo e forma. Foi convocado pola administración, non polo goberno. Foi convocado cun trámite de administración, completamente legal. E aquí no pleno o dixo, nesta mesma sala, o dixo a secretaria municipal. Sí, estaba convocado en pleno, en forma e tempo, e é un pleno que se pode celebrar legalmente. É máis, quero dicir que todo isto que está aquí, as rejillas, a agua de suxo, as facturas a autónomos, a mellora das beiras rúas, o pintado horizontal da estrada, temas tan importantes como ese, a regulación. Estes temas tiñan un informe favorable de intervención e de secretaría, é dicir, era unha proposta con informe favorable tamén de intervención, porque levamos tempo traballando isto. Como é un tema, nalgúns casos que cheguen a oír, non é que son temas que se puderon ter feito antes. Como se pode ter feito antes a segunda parte, antes que a primeira? Que hai cousas que non son normales. Como que se pode ter antes unha bomba se a bomba se estropea agora? Como se pode ter feito antes un tema tan importante como o de Morpejite, se Morpejite surge o problema agora? É un tema que sí, agora podía quedar solucionado, pero que desgraciadamente, unha vez máis, e lamentablemente, a oposición de Muxía deixa moito que desear, non representa, eu creo, é unha opinión personal, que non representa ao pueblo de Muxía e as distintas sensibilidades de Muxía, porque aquí non hai nin colores, non hai nin familias, aquí hai persoas, habitantes de Muxía, que son os que hoxe, ca súa actitud e cos seus feitos, quedaron perjudicados, sin poder aprobar esta proposta de 695.000 euros. Os votos a favor do goberno os tería, os temos, foi anunciada máis como tal, é evidente, unha proposta nosa, pero lamentablemente de forma definitiva demostraron que hai un pacto por perjudicar a xente de Muxía. E lamento pois a situación. Espero ter aclarado todo eso, de todas formas
calquera tipo de pregunta, pois a von a contestar, e bueno, espero que a xente vexa o que hai, que os veciños e veciñas vexan o que hai, vexan quen veñen a crispar, quen están crispando o ambiente e quen estamos traballando, como ben dixen, hasta o último día. Seguiremos traballando hasta o último día. Pese a quen lle pese, eu sei que os intentos foron varios e foron fallidos de tirarnos abaixo, pero vexo que agora nin siquiera xa teñen a pouca decencia de presentarse a representar aos seus veciños.